preso, son servidores da lei. Reico, Jara e Terai son moi bons tamén. Non existe un carteirista que de min poida fuxir. E se acaso colle un prato, nada, nada a gozar. Tokio pra min é o sitio mellor. Tokiota sonche e traballo en Kameari. A min ninguén me tuse cada día unha leadira, pero haberá unha solución. Que de min se queiran rir non é delito, non. O ladrón atraparei, pois moi listo sempre fui. Pero despois o meu xefe veu e berroume por facer ese arresto moi mal. E coa festa vin a ocasión